Moitísimas gracias. Sí, señor. Deseo un aplauso dos que aún que enchen que acabo de crecer medio metro. Bueno, os que me vedes de aí é porque estou encima dunha caixa, tampouco. De verdad. Hasta vou a decir algo en serio, de verdad. Mirade, nuns tempos no que a maioría das orquestas, casi todas, abusamos tanto do público, explícome. Pedímoslle de todo. Hai quen pedimos mans arriba, pernas polo lado, darnos palmas, hasta hai quen pide os aplausos. Hasta hai quen pide os aplausos co grito. A nosa verdad que nos gritos non nos gustan moito. Pero tamén hai quen pide o aplauso de grito a de unha, a de dúas, a de tres. Bueno, vos xa sabedes. Pois mirade, nestes tempos podedeme creer que baixar aquí, facer unha melodía con este instrumento pequeniño e recibir un aplauso así de impresionante, de verdad que non hai diñeiro que o pague. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias.